6:25 da tarde prendemos as luces das cociñas da Televisión de Galicia. Xa saben vostedes que a receita é cousa vosa da xente que está na casa, pero os cociñeiros, ai, que vos son os nosos cociñeiros. Xa os poñemos nós, que pasen, por favor, Xulio e Begoña, un aplauso para eles. Que tal, que tal? Bien. Mima. Vaya jalletazo me deu, Vaya moita forza. Mima, perdame outra vez, ó. Te xenio, Teño forza. Mima, que xenio ten, mi madriña, que pasada. Ten rabietada, despois do de onte. Home, non é pa menos. Porque onte saltou a noticia, como decimos os xornalistas, Saltou a noticia unha vez máis. Como decimos... Unha vez máis, Como decimos os daqui. Como decimos os daqui, non, unha vez máis. Porque onte estaba todo a favor da nosa queridísima Begoña e no último momento... Virouse os cornos. ¡Pam! Nada. Como te sentiste nese momento? Por nada, ben. Un pouco paso nada. Non, comiches en Arzúa hoxe. Estuve, mira, que vin encantada. Que tal, ben, serio, non? moi ben, moi ben. É que en Arzúa comes de maravilla. Sí, sí, Xa e o sabes. pueblo gustoume moito. Ves, a vila Que non bonita, fora verdad? nunca. E non escoitaches moito cañotas. Todo o tempo, todo o tempo. Todo o tempo. Cañotas, queixe de Arzúa. Somos aí eso. Bueno, seguro que a xente na casa quere saber que é o que vamos cociñar hoxe. Pois atentos e atentas porque promete moito a receita de Suso de Carballo. Para estes días de festa, que hai moitos, por suerte, podemos festejalo, un aperitivo que suelo facer eu para estes días son os ovos recheos. Hai montón de maneiras de faceros, con atún, con troita, con salmón, bueno, moitísimas cousas. Pero o que eu suelo utilizar é aguacate. Aguacate, mezclamos no caxema unha vez que está o ovo cocido e despois botamos un poquinho de limón, de zumo de limón, para quitar esa acidez do aguacate. Botamos queixo crema e despois mezclamos todo con uns mexillóns en escabeche, deses típicos de lata, vamos. Mezclamos todo e botamos no recheo dos ovos. Despois podese decorar con un pouco de mayonesa, bueno, xa é a gusto de cada un, ou incluso con as olivas negras tamén quedan moi ben. Pero bueno, a ver como nos salen a vos. Eu creo que lles van sair bastante ben, porque ovos, donde non hai en Galicia ovos? É imposible non encontrar nin ovos, nin galiñas en Galicia. O sea, sempre hai, ou non? Pois se lle dá fojades en galiñas. Buah, non sei. O sea, vas por si lle tiren unha galiña á cara. Destacamos polos huevos. Temos unha das avícolas máis grandes de Galicia. Ah, sí? Sí. Ah, amiga. Tamén a teñen en Ourense. En Ourense tamén a tedes. Sodes moito de ovos tamén, Sí, Ourense. sí, temos moitos huevos. Sí, mira. A ver, que ides facer? Porque intúo, a mí xa me ven á cabeza que non ides facer o mesmo. No. Non, A ver, verdad? nunca facemos. Nin ides facer moito caso a Suso. Eu non. Eu vou facer unha cousa para sorprendelo. Vale, Xulio sí que vai facer algo máis parecido. Sí, ao revés, completamente, pero sí. Vale, ao revés de Xulio é un pouco parecido. Eu en vez de facer un huevo recheo, vou facer Algo que recheo de ovo. o huevo sea o recheo. Vale, algo recheo de ovo. Vale, gústame o concepto. Por primeira vez, en non sei cantos programas, gústame o Pois concepto. perdo cierto. Perdes. E ti que vas facer? Pois eu Bego? vou facer unha torrada de pan de millo e unhos ovos poché. Que Ya dis? verás, que ricos están. Viñaches de arriba hoxe. Sí. Fixadevos na casa que ovos. Que ovos temos aquí. Ademais, temos ovos teus. Sí. Da tua casa. Bueno, estes son da miña casa. Son Estes, de miña os nai. brancos? Sí, os blancos. Hola. E estes son da miña veciña Marina e Daniel. Hola, azuis. Azuis. Eso como se chama a raza que dá os azuis? Araucana. Araucana. Sí. Vale. E os brancos daos unha galiña normal? ou non? Os blancos son de galiñas blancas e os pardos de galiñas rubias. Pois veña, chegou o momento de cociñar. Poñedevos ao chollo que senón non cobrades hoxe. Eu vou ir ao súper coller os huevos, Vale, veña, arranca. Hola, señor Xulio, pode coller os ovos que queira, vale? Os Vou que lle fagan falta. coller media docena e pico. Media docena e pico, vale. Empezo contigo, Begoña. Cando queiras. Sí, por veña. Mira, primeiro vamos a poñer a auga ao lume. Moi ben. Cale? Esa. E agora, mira, vouche facer... Vas usar plástico cos ovos. Sí, Por qué? voulle facer unha cáscara que non é a deles. Como? Mira, poño así. Mira, Ui, que cousa máis rara. ves? Ves que chulada? Xa lle fago aí no cuenquiño, poño ben. E agora casco. Acordas do que te dixera? Sí, que sempre hai un huevo máis duro que outro. A ver, Este, ves? máis blando. No, ese máis blando, sí. Claro, outro máis duro. Vale. E botas o aquí. ovo aí. Sí. Ves? E agora botamos un poquinho de aceite. Agora mesmo, A ver, agora podelo mesmo. facer tú tamén. Coita, no, agora mesmo están implosionando as cabezas das aboas de Galicia. E agora botamos un poquinho de sal. Aí, Papel film, papel ovo. film, ovo
Mira. Sal e un pouquiño de pimenta. Acaba de implosionar a miña avó, vamos, seguro. Pero seguro, Mira, Cando a chame despois, Vai che xa verás. encantar. Agora, mira, movémolo un pouquiño para que collo o aceite, ves? Vale. Aí, ves que a xama está moi ben centrada? Sí. Iso é porque é fresco. Moi é fresco. redondiña, non? É redondiña, sí, ves? Vale. Está aí ben centrada. E agora vámoslo cerrar. Aí, Pero que vas facer con isto? apretámolo. Agora vou no cocer, nesa auga. E si, 4 minutos, vale? Podo pedir o reloxo? Sí, pero cando empeza a ferver. Vale. Cando rompa a ferver pedimos crono. Sí. Encántame, ademais, ora que temos o son. Mira. Ves? Vai quedar riquísimo, xa verás. Gustan os huevos? Sí, moito. Pois este concentra o sabor, unha maravilla. Eu fíome de ti, pero na vida vin eso, Na vida. Eu tamén hai cousas que non vi na vida. Non, xa. Vou facer outro máis. Vale. Pois veña, vai facendo e mentre ferve a auga, avísame para poñelos a Sí. cocer que quero poñer o crono. Vamos Perfecto. xunto a Xulio. Xulio, Hola. que tal? Ben, e ti? Moi ben. Mira. Agora que estou ao teu carón moito mellor. Claro. A ver, contame. Mira, vou aproveitar vou facer un tomate que vai ser a guarnición e parte do recheo, vale? Tomates que sobraron onte, claro. Claro, hai que Tomates no programa. Hai que aproveitar todo. Aquí Entón, aproveitamos todo. Mira, por un lado, vou confitar a carne do Do tomate. tomate, vale? E por outro lado, a pulpa, vou a utilizar con esta ceboliña para facer unha salsa. Sabes que en galego creo que se di pol. Polpa. Sí. Bueno, pois polpa. A ver, digo como Pero que o caso é que vai quedar moi boa, Vale. a polpa. A polpa. A polpa malo resto. Malo resto. Moi Entón, que vou facer? O que che decía, vou utilizar un huevo, o sea, o huevo, a yema do huevo, que é a salsa máis rica que ten a naturaleza, Vale. para rellenar unha pataquiña. E vou acompañar con estes tomatiños confitados. Vou facer un Dixeches antes, o sea, pataca rechea de ovo. pataca rechea de ovo. Vale, Eso é. pois a xente que está na casa, atentos, atentas. Atentos a vós, a boas, xente que lle gusta cociñar. Chamado ao programa, faládenos dos ovos, das galiñas. Probablemente haxe xente que teña galiñas e que teña Claro. trucos de como coidar as galiñas. Claro. Porque a galiña é todo un mundo, E que en teña Galicia. trucos de que facer cando lle veñen todos os ovos de vez. Exactamente. Ou cando unha está choca, que se lle Tamén. fai. Pois chamade ao programa, por favor. Chamade aí de 664-483419. Chamade ao programa e recordade que despois tamén imos repartir 50 euriños dunha vez e 50 doutra para axudar na compra, que fai falta e ben moi ben. E xa arranquei, e como arranquei xa sigo. Imos chamar a Suso de Carballo. Suso! Buenas tardes. ¿Qué tal? estamos? Bueno, muy bien. Aquí Muy ben. para mirar siempre bien. ¿cómo Verdad? No, para comer. no? Ay, para comer ainda mellor. Millor, verdad? Eso siempre. Outro día fundaron un pregón dunha festa gastronómica e dixen, mentre eu comer de balde, Comer polo e papo, beber, xa está. Xa está. Xa está. Eso non hai é así. problema. Ti tes galiñas? non, teñamos pais. Ah, bueno, vale, pero iso é como ter. O sea, en algún momento pasarán a ser túas. É iso mellor, é é así. mellor que telas. Porque así, sabes, porque así eu cando quero... Ti recibes o ovo, Claro. ves. Chamas, papá, unha taza na casa. Sí, pois vou a casa e collo A a min visita pasa. rigurosa. Sí, sí, a min pásame. É o mítico de chegas á casa, tes ovos, tes patacas, tes tal. Ai, si no, de comer non nos falta. Eso Ves? é loco. Ai, Dios mío. Bueno, vamos ver aos cociñeiros. Quen que... Eu, Ai, vale meter. Vale, Mira, espera. Eu xa estou Espera, vendo que espera. estaba facendo unha cousa rara. Unha cousa sei. rarísima, Eso Suso. eu... Non sei, eu Eu non nunca o fixen. fixen, Eu tampouco. Pero, bueno. Eu tampouco. Mira. Canto tempo? 4 minutos. 4 minutos en 3, 2, 1, adentro os ovos. 4 minutos, aí está. 4 Tic, tac, minutos. Tic, tac, tic, tac, tic, tac, Vai tic, quedar tac. medio artificial eso, non? Ou non? Bueno, hai que Xa verás, probarlo. queda venga. moi bonito, queda como un nido. Eu estou... Son da casa, non os ovos. Son. Sí, sí, sí. Trouxosela. ves. Trouxosela, sí, sí, sí. Eso é que era importante. Eu estou expectante a ver como quedan eses ovos. Mira, Son un pouco curiosos. unha tostadiña con caldo de polo, xa verás que rico queda, un pouquiño de aguacate, xamón ibérico. A ti pasame. Cuidado. Non hai que dicir que non. Sabe do que fala, Sabe do que Sabe fala. do que fala. Eso é así. Vamos Eso ver é que lo- fai mientras tanto, Xulio. A ver. Aquí o le ven, o lado Sí. sí. le ven. Bueno, empezamos ben, lo. Empezamos ben, oito. O olor, eso é o principal, Mira, vou facer ao revés que a ti, que faz un huevo recheo, eu vou facer que o huevo sea parte dun recheo. Unha pataca rechea de ovo, vale? E vou acompañar con esta carne de tomate que teño aquí, esta salsiña que estou preparando aparte, vale? Ajá. Entón, mira, aquí teño un poquinho de allo picado e unha ceboliña picada e voulle botar este tomate picado. Moi ben. E aquí botei un dente de allo, vou botar unhas boliñas de pimenta para aromatizar. É moita profesionalidade. Bueno, isto Vale, estamos E xa, agora vamos. vou deixar que se vayan facendo
Cañotas, no momento en que ferve, xa vai para atrás. E non manche a camisa de aceite, non me Claro, claro, eu non quero problemas despois, eh? Aí, ves? E agora vamos a deixar aí con un poquinho de sal, que se vaya facendo despaciño. O que queremos é que se coza nese aceite. É Vamos a baixar demasiado un poquinho o lume. Hoxe, a verdad é que as dúas partes teñen estilo, clase, elegancia culinaria, eh? Iso, cuidado, hai que terlo en conta sempre. Por eso, isto Estilo- tamén o tens que valorar ti, despois, ao probar, eh? Pero isto son moitas A cousas boas. Claro, no Entonces- momento, o estímulo inicial é bo. Moi bo. Moi bo. Moi bo, a verdade é que sí. Begoña, como vas? Vas ben? Vou ben. Moi ben, pois Suso, vouche pedir que te sentes Mira. na zona de sufridores ali naquela cadeira e Sin despois problema, chámote, vale? sin problema, non Pero me bótalle fallo. un vistazo ao que fan estes Sí, dous, sí, desde aí. eso vigilado sempre. Eso, ti vigílanos. A ver, Begoña, contame. Mira, cañotas. Mira que pan máis bonito. Donde trouxeches? Un pan de millo. Deronme. Derenche. Vale. Regalaronme. En serio? Sí. E ti non pagas por nada. Sí, hai cousas que sí. Hai cousas que sí. Sí. A gasolina para vir aquí. Nada máis. Sí. A ver. Veña, que Mira. vas a facer? Vou facer unhas tostadiñas. Mira, esta xa a teño así. Ves? Pero é moi fácil. Depois este pan, se me sobra, pois tamén uns ovos fritidos con pan de millo que se estilan moitos sitios. Ou para rompelos todos, non Rompelos rachalos todos, e xa mesturar está. todo. Pero quítaslle toda a corteza. A corteza, sí, porque quero que colla o caldo de polo. Vale. Quero que se empape ben nel Non leve o dedo, e queda como unha torrixa así salgada. Uau, que pasada. Canto tempo levan os ovos, sabes? Dixécheme que me avisabas tú. Eu non sei, como non te avisen os do programa, eu se che desfan os ovos, a mí non me... No, non se me andes facer, onde. Non creo, espera, espera. Estamos vigilando con este ollo dereito. Ti vixíos, a ver que pensa a xente da casa, porque temos chamada telefónica. Josefa de Santiago de Compostela, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? Muy ben. Josefa, eres moito de ovos, gustache cociñalos? Bueno, regular. Regular? Bastante. Bastante. Regular ou bastante? Bastante. Ah, bueno. E que che Sabes pare... que te oigo muy mal, Como? Oísme mal? Oigo-te moi baixo, sí. Bueno, vou intentar berrarche un pouquiño máis. Vale. Vale. Que che parecen os ovos que está facendo Begoña? Pois parece unha cousa rara, porque eu iso nunca o vi facer, Eso mismo digo eu. Teñe moi boa pinta, pero é a primeira vez que os vexo. É unha gran cociñeira, por cierto. Ves? Gracias. Pero sí, pero bien. Pero é unha cousa que eu nunca o fixen, Pero probablemente estean vos, hai que esperar o resultado. E a pataca rechea que quere facer Xulio, que che parece? Pareceme que vai ter boa pinta tamén. Ves? Bueno. As patatas fai boa recheas, pero de carne. Bueno, pois Josefa, moitísimas gracias. Ah, a galiña, Josefa, deixote que teño que sacar os ovos da auga. Vale? Bueno, Veña. un placer. Gracias por chamar. Chao. Vente ao programa, sácame eses ovos que sou a galiña. A ver. Vai. A ver, non te queimes. No. Mira que bonitos. Ahora hai que deixalos reposar. Aí un pouquiño. Pero isto está cocido seguro. Claro. Claro que están. Pero, Begoña, a ver, ten que estar rico isto. Dime que Mira, vai estar rico. Mira que pintaza. Mira. Queima, Xa, pero non me pegues aos fuciños. Mira, ves? Pero mira. Hai que movelo un pouquiño así, para que vaya collendo aceite. Xa está. Moi ben. Ahora deixámoslo reposar aí un pouquiño mentre facemos as torradas. Vale, pois mira, mentre repousan os ovos, estar facendo as torradas, Feito. crees que nos gustan os ovos en Galicia, sí ou non? Home, claro que sí. Home, como non nos van gustar os ovos? Encántanos os ovos. Galicia, gustanche os ovos? Los huevos Probei de pato e de oca. no me gustaron nada. De codorniz. No he probado nunca el huevo de avestruz por el tamaño que tiene, que eso parece prohibitivo, pero eso tiene que ser para hacer una comida en familia. No te sabría decir una diferencia. El tamaño. Sí, pero más duro, un poquito más fuerte. Non saben igual, pero bueno, están ben. Tenemos gallinas en casa y comemos bastantes cosas con huevo. Huevos rellenos, tortilla de patata, Ovos con grelos. revueltos con pimientos, Huevos con patata. Huevos duros. Cocidos. Más bien hecho. Nosotros somos de Tenerife y comemos muchísimo huevo con papas, que se llama allí huevos estampido. No, a cazuela non suelo facelos. No, es como un plato de papa frita de toda la vida, pero así como en sándwich. no es cazuela como tal, pero bueno. Ai, está rica a cazola, de ovos. Unha cazola con xamou, con gambas e ovos. Bo, eso é bocado de Deus. Bocado de Deus, ou non? Ti que di, Xulio?
Sí, a mí encantan os huevos rotos, sobre Ves? todo. Unha cazuelina desas. É unha maravilla. Claro, pues mira. Que vas facer agora? Que te vin laminando... A xente non o viu, porque estábamos co vídeo, deixei aquí algunha... pero fixadevos. Está lamineina moi finiña. Patacas, mirad. Ves? Aquí hai tres láminas de pataca. Hai que laminala o máis finiña posible. Ves? Porque o que queremos é... Mira. A ver, lamina, para que se vexa un pouco aí. Bueno, isto é unha mandolina, que isto aí na casa, se non cumple a patacas, Hola, e xa che saca así as tires. Que maravilla, pero son enanísimas, mira. Claro, son moi Acaba finiñas. pasada. Sí. Vale. Isto é para decir, arrastro. Bueno. Non xogues ca comida, caño? No, vale, perdón, no, pero, joder, mire, por exemplo, o pulpo hai que zoupar, pois a pataca o mellor, tin. Claro. No? Bueno, Que vas facer? mira, ahora o que vamos facer é a base dos paquetiños, vale? Vamos a abrir así, mira, facemos unha especie de cruz. Parece, Por eso ten que ser sabes o moi xamón, finiño. cando din que se ten que ver o coitelo que o corta polo outro lado, para que sexa ben cortado. Pois isto igual, porque se ve o fondo. Claro, todo. ten que se ver o fondo. Sí, que pasada. Entón, no medio, vamos a poñer a yema do ovo, vale? Vale, está bonito. Caro non che vais a ir na Un casa. pouquiño de sal, Ves, caro non che sale. 4 láminas de pataca que debes de sacar cantas láminas, unha pataca. un montón. Unha pataca facemos todo. Ves, porlle un ovo e unha tira de xamón, E un pouco de pouquiño sal de tomate. e un tomate. Bueno, isto é unha Xa maravilla. está. Que bonito. E agora cerramos. Eu quero saber que opinas, Suso. Cerramos. Buah. Suso, vente Paco. Vente Paco. E dámoslle a Se me voltiña. está facendo a boca auga. No, é que é unha cousa así un pouco, parece sofisticada. Sí, No, así pero é fácil É de moi facer. sencilliña. Sí, Mira, un estilo oriental. Dese Sí, verdad, un paquete xaponés. O Sí, yoza, sí. non sei como se chama. é moi sencilliña. É unha guioza galega. Eso. Non, Un pataca é de unha Coristanco, patata. para pensar, non? Será de Coristanco. Pois non sei onde é, pero debe ser. Será de Debe ser. Coristanco. Esperemos que sexa de Coristanco. É o pan de Carballo, É o pan de Carballo. Bueno, o pan podría ser tamén de Arzúa, pero bueno, é de Carballo. Arzúa te do queixo, bué. É bo queixo. a ver, É bo queixo. A mí non me gusta o queixo, pero bueno, dis que está moi bo de Arzúa. A mí non me gusta, hombre. A ver, atende de Bueno, María. por Non se favor, pode ser perfecto, hombre. leven a este señor. Leven a este señor. A ver, Bueno, mira. Pataca. Yemiña de ovo. Pataca, xema de ovo, fixadevos que fácil. Un pouco pouquiño de sal, Perfectamente todo lineado. todo alineadísimo, Claro. unha tira de Un xamón. pouquiño de xamón. Eu son de xamón, a min botame. No, por se non cerra. É un pouco de É un tomate. pouquiño de tomate. E xa está. Vale, É certo, e agora? se pecho e xa está. E agora pechamos. Tú Bueno, podes por copiar aquí. a receta, pero... Hombre, pero para eso son as recetas, para facelas na Ves, casa. parecía ti cando chegaches aquí dixetes, Ves? moita cociña, moita tal. E mira, ao final, faciliño. É moi sencillo. É sencillo, Ves? pero hai que Damos a volta aplicarse. Tamén hai que ter boa ferramenta, para que se nos manteña aí. Ai. E que fas con isto despois, Xulio? Vámoslo fretir. Vale. Ahora vou ir facendo paquetiños, despois para ter así uns poucos e fretimos. Pois veña, fai paquetes e imos ver a Begoña. Vamos xunto a Begoña, vente comigo. Vamos alá. A ver, Begoña, ponte aquí. Aquí estou. Aquí que andas? Estou botando xa o caldiño. Ese é o caldo de polo, non que tiñes Sí. para as torradas, de pan de millo, eh? Isto, pan de millo, exactamente. Broa, non? Se Sí, decía, broa. sí. Fai unha moi boa miña abuela, ves? Que guai, A abuela fai que unha sorte. Unha broa estupenda. Uf. E máis gustache a ti, gustache bañalos, eh? Sí, Así por río, claro, verdad? gústame, gústame. A cascadiñas, sí, acaricialos. É que a cociña ten cariño. Claro. E se Claro. tes un pan pues, normal, de trigo, calquera pan, na casa que che sobra, falo igual. Ou ten que ser de broa. No, podelo facer igual, con cualquier pan vale. que che sobre. Además, hasta pode estar do día anterior Está ou de receso. 2 días, non hai problema, porque ao final, como ibas a mollar con caldo, xa che vai... E máis pasar pola tixola, claro. Claro, xa che vai collendo. Che, a Hai ti... que ter estilo, penso. Claro. Claro. Ti faría Ti loco... vai, que ten pa todo. Para todo. Claro, digo que ti faría loco pan de broa porque lle queda millor. Sí, porque a min gústame moito. Vale. Es unhos huevos con pan de millo, ao final. Por eso, Claro. eso. Vale, que maravilla, que maravilla. Está todo... E xa teño aí co viño, mira. E agora que facemos cos ovos? Pois agora, vou abrilos. Vente pa aquí, valos a abrir. Vou abrir. Queres que te enseñe? Sí, claro. Sí, porque ese Aí para vai. cascalo debe ser complicado, A non? ver. Nada, este non fai falta. Suso, vente. Xa está. A ver, Está Suso, vente, Paco. Mira, vamos a abrir. É un paquetiño solo. A ver, abre aí. Mira, que rico. Xa verás que rico está. E hoxe vai todo de paquetes, eh? Mima. Mira. Mira que pintiña, Cuidado. Cuidado. Precioso. Guau. Está precioso. Mi madre. Eu xa che poño aí manteño cho quente porque se teño que ganar eu, Bueno, hai que facer mérito. Estalo facendo, Estou facendo mérito. Ti estás aproveitando, non? Tirando, xa que non estamos con Xulio que está ao seu, ti aproveitas Mirade, e tires de mirade aquí. outro. Claro. Miren. Moi ben.
Moi Mira, ben. 4 minutos, non se tarda nada. Moi sinxelo. E, pois, na festa, pois unhos huevos destes, E a xente queda a flipas. xente alucinada. Home, Sí, podemos facer todos xuntos, non pasa nada. Podemos botar 10 ou 12, que non hai problema ningún. Ves? Guau. Mira que bonito queda. que pasada, que bonito. Mira. Despega, É ben. que fácil, Listo. É que fácil. Ui, perdón. Aí va. Vale. Moi ben. Eres unha Gustouche. maravilla, Eu creo que xa estás pillando o rollo, Sí, voy collendo rollo. Víete un pouco... Víete un pouco tal, pero bueno, a ver, que temos por aquí? Que creo que vou soltar a pregunta de concurso. Que fixeches aí? A torrada de pan de millo, Con que? con caldo de polo. Bueno, pois pregunta, que caldo lle bota Begoña a torrada? 50 euros en xogo. De polo. A ver, espera, vamos pedir o son. A ver si vai. Que caldo lle bota Begoña ao polo? O sea, a torrada. Vale, xa está. Ei, que se me queima. 50 euros, chamada ao teléfono, por favor. Que máis lle botas ao prato? Pois mira, teño agora unha salsa holandesa. Vale. Espera. Mira, Xa é hai unha que salsa definir, moi fácil. Xa hai que definir. Espera. Vamos alá. O tema da salsa holandesa, A ver, eu... Podes comprar, vale? Xa. Pero eu son de de facelo. facelo. Sí. Pero é que a salsa holandesa ten o seu aquel. Sí, ten o seu aquel e outro día te explico, xa ben. Vale, pero refírome. Se non tes salsa holandesa, porque é difícil... Podes porque unha non podes mayonesa. mercar, Mayonesa. Sí, é moi fácil. Vale. Moi ben, pois veña. Salsa holandesa, mayonesa, o que teñades pola casa. Unha salsa de tomate agora, que salsa de estamos en tomate temporada. tamén. Vale, Sí. moi ben. O sea, podelo acompañar co que queires, non ten por que ser unha salsa holandesa. Notade. Vale. Mira, está moi rica. Ten boa pinta. pero pensei que me ibas botar nalgún sitio que deixase un pouco. Mira, e agora tamén lle vou botar aguacate como ti. Iso é importante. Como me gusta o aguacate, Encántame o aguacate, verdad? E mola meso que acabas de facer e non o vimos. Mira, pero vou facer. É que me encanta, mira como saca o oso do aguacate. Paca. Xa está Bueno, fora. este está ben, porque está no punto. Sacado. Veña, hai alguén que quere gañar... Aplantalo. Hai alguén que quere gañar 50 euros. Moi ben. E vamos poñer tamén o son antes de que responda. Moi ben. Que tal, boa tarde? Hola? Sí. Hola? Sí. Con Sí, quen falo? hola. Celia? Sí, hola. Estás aí? Sí, estoy aquí. Desde onde nos Hola. chamas? ¿Cómo me chamo? Chamo de Celia, de Vigo. Chamo de Celia. A ver, Celia de Vigo, queres 50 euros? Quero. Vale. Que caldo lle botou Begoña ás súas torradas? Caldo de polo. 50 euros! 50 euros! Moi ben. Porque é a primeira vez que chamo e a primeira vez... Como? É a primeira vez que chamas? A primeira vez que chamo e a primeira vez que me chama. Cala. Van, a que lle dis cala? A min? Dixetes cala, a min? Díceme o meu home que cale. A ti non, tú fala o que podas. Escoita, tes que Sí. vir co teu home ao programa. Bueno, pois hai que ir baixo. No, tedes que vir, xa está. Non hai Sí, máis. Vale. Eu acabo de darche 50 euros a cambio de que ti veñes un día ao programa. Bueno, a ver si se pode. Vale, veña, un bico grande para ti, para o marido e para Vigo. Un bico. Moitas gracias a Chao. ti. Chao, Hasta chao, logo chao. para todos. Moitas gracias. Chao. Espectacular, cala. Pica o aguacate, anda, veña, dalle aí. Mira, a ver se ve. Mima. Si non coñes Aí. un dedo. Xa, aí. Hola. Para colocalo. Pois veña, vamos por Xulio, veña. Mira, máster en picado, Máster en picado, Xulio, que? Como vas Bueno, cos teus eu xa teño os meus paquetes? paquetiños. Ajá. Agora, cando ti me digas, procederé a fritilos, pero ten que ser no momento para que queden crujientiños. No momento do Pois veña, emplatado. pois xa está. Empeza... Queres que... Non o digo eu, dio a jefa. Vale, pois entón... A xefa, quero que me expliques como se fai, a ver. Mira, moi sencillo. Pedimos unha tixola, Pero podes fritir unha modo de prova e despois fritir o resto. tamén. Ves? O que Xa ti me está. digas. Xa chegamos, xa se total pactamos. mandas ti. A ver, pon o aceite aí. Venga, dalle caña. Vou. Vale. Dame un poquinho de aceite. Aceite, poñemos a fritir antes dos paquetiños. Suso, vai chegar o teu momento de gloria.
O momento de Se me probar. está facendo bocado, oiches. Pero antes teste que sentar. Bueno, Non pasa nada. acólate a cerveza para probar despois. Sí, xa sei que queres acompañado. Es ti, bueno. E mentre sentas uso e prepara para fritir aquí o noso queridísimo Xulio, voulle contar a Galicia 4 cousiñas, porque as galiñas sempre deron ovos, diso non hai dúbida. O caso é que non sempre foi tan fácil comelos ou cociñalos. Antes, só as persoas con posibles, con cartos, tiñan galiñas abondo como para gozar calquera día do prazer que nos achegan uns ovos fritidos ou unha tortilla francesa. O resto da poboación case sempre os vendía ou os guardaba para un día de festa, que estes días estamos de festa en toda Galicia, pois sería o día dos ovos. Como xa sabedes, hainos de moitos tipos, pero os nosos favoritos desde sempre son os de galiña. E se son morenos, mellor. Por suposto, segue habendo dos de casca branca, pero non é fácil atopalos, porque non se venden igual de ben. Curioso, é unha cousa bastante curiosa. E tomade nota, temos troulas á esgalla. Hai uns días fritiron máis de 14.000 ovos na festa que lles fan en Cervo. E algo parecido acontece en Pazos de Borbén, alá por maio. O mundo das festas en Galicia sempre sorprende. Vivimos no mellor país do mundo, iso está bastante claro. É no país de máis galiñas e de máis ovos. Porque non hai xente que teña máis ovos que os galegos e as galegas. Eso é así ou non? Sí. Ves? Porque temos moitas galiñas, entón tamén temos moitos ovos. Claro. É así, igual que vacas e leite. Non? Dalle. Un pelín. A ver, non está. Aí, bueno, pues veña. Mentres tanto vou falar con Begoña. Vale, tíralle caña. Begoña. Dime. A ver, que faz? Xa estou. Xa estás? Sí. Vale, pues veña. Aí vou. Mira. Ves a torrada de pan de millo co caldo de polo, o aguacate, un pouquiño de xamón ibérico. Moi ben. Vale? E agora poñemos o oviño. O sea, isto, sabes que pasa? Que isto pasa? vas a algún restaurante Sí. e clavanche por isto uns cartos, Home, Home. hai que facelos. Hai que facer... Pensei que me iba a decir, é que hai restaurante e tal, pero como ela ten restaurante, di, home, hai que facelos, non vai a decir, claro. Pero non, ten un aspecto maravilloso. E agora, ves? Maravilloso. Mira que pintaza, Oh. E agora un pouquiño desta salsa. Así. Que fácil de facer, É moi fácil de facer, que Aí vai. fácil de facer unha cousa tan bonita Mira, e elegante. é moi bonito, Ola. E agora que aí non sei unha pinca, facemos así. Ala. Iso é o que faz no teu restaurante, Claro. non? Cando che cae diría, decoración. Sempre decoración. Hai que decorar. Decoración, Claro. non? Decoración. Sempre hai que salvar as cousas. A ver que fai Xulio mentres ti rematas co Moi teu ben. prato, que xa o remataches. A ver que fai Xulio. Ahora senta Xulio. Eu xa estou casi tamén, xa estou dando a volta, os paquetiños. Mira, fíxate. Vale, pregunta. Que tres cousas lle meteu Xulio aos seus paquetiños? Que tres cousas lle metiches ti? É unha pregunta para que a xente gañe 50 euros. Tomate, xamón e xema de ovo. Ben respondido. Tomate, xamón e xema de ovo. Repito. Non, creo que xa non fai falta, pero tomate, xamón e xema de ovo, imos ver agora os paquetiños de Xulio, como saca. Mira, ves, este pamba. xa estaría. Paquetiño. Pasamos un poquinho a papel secante para que Claro, non quede é que grasa igual a por xente na asiento. casa ou se enganchou Papel. tarde ao programa, mal feito, xa tiña que estar desde o principio. Hombre. Pero se se enganchou tarde, non sabe que o sea, eso que está vendo ese paquete é de pataca. E pataca, rechea de ovo, xamón e tomate. Moi ben. Suso, ven caraco, que chegou o momento de probar. Vamos allá. Agora de verdad. Veña. A cerveza xa veo tamén, non? Sí, vale a ter aí. Mira, ponte ali na esquina. Sí, xa vou contigo, mira, ponte aquí. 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 Aí vai. Mira, Begoña. Buah. Begoña, eu creo que lle vou dicir hasta que vaya probando o teu. Sí, que lle dé caña. Ti crees que sí? Mira. Que tú, para comelo Esto todo, buque, cuidado, xa mira. é que... Veña, probade aí. Así ten que estar a xema. Vale. Pois veña, deixalle probar. E ti coloca aí o teu, porque estamos a 1 minutiño e media. Veña. Vou probando xa. Vamos, dalle aí. A ver, por aquí. Dalle aí. Es un minutiño para probar. Un minutiño, Veña, vai probando. Temos a Carmen do outro lado do fío telefónico. Creo que Carmen quere gañar 50 euros. Carmen, que tal? Boa tarde. Buenas tardes. De Bertamiráns, non? De Bertamirán. Bueno, pois Carmen, por 50 euros, que tres cousas lle meteu Xulio aos paquetiños de pataca? La yema, el jamón y tomate. Bueno, vale, moi ben. Ademais puntualizou a xema, non o ovo, 50 euros para Bertamiráns. Vente un día ao programa, Carmen? Gracias. Vente un día ao programa. Muchas gracias. Vale, veña. Chao, un bico, chao, gracias por chamar.
Que, probache os dous? Están as dúas Vale, dá máis maus. fenomenales. Dades máis maus. Fenomenales. Xulio, ca súa receita de pataca rechea de ovo, ou Begoña con esa torrada de pan de broa con ovo cocido con papel de fino. Pois... Non puxo pan de carballo, pero Begoña serviu moi ben. Begoña! Levantou despois da vitória de onte de Xulio. Parabéns, Begoña. Tiña mala pinta, viches que dixo. Cando veo así... Moi ben, Sí, moi ben. Suso, moitísimas gracias por vir. Pasáchelo ben? Paseino fenomenal. Bueno, pois nós disfrutamos moitísimo contigo. A xente que está na casa, moitísimas grazas por estar con nós, con o Quen Anda e Verán, e no Voltas co Prato. Mañán, moitísimo máis, pero non mellor porque isto é un programazo. Ta mañá. Chao. Bicos, bicos.